Pero eu tiña un especial interese, por que non dicilo, unha especial ilusión en que isto tamén fora unha realidade. Anunciabámoslo na campaña electoral, a nosa intención de, en alianza coa Diputación de Pontevedra, que efectivamente, na miña opinión, e xa o ten demostrado, é un magnífico aliado para facer actuacións pioneiras, actuacións valientes, e moito máis aquí na cidade de Vigo, nos queríamos que chegara este día canto antes para, a partir de aquí, seguir traballando. Creo que aquí queda moito traballo por facer e traballo moi ilusionante. E eu quero agradecer á banca a súa disposición para, como decía o conselleiro delegado, unha vez que recibe unha oferta en firme, porque é certo que podía haber moitas intencións sobre este edificio, pero facía falta unha proposta concreta para poder culminala e para poderse poñer a traballar canto antes. A Xunta de Galicia e a Diputación de Pontevedra fixérono conxuntamente nese reparto 51-49, que non é outra cousa que decir que imos traballar as dúas institucións de xeito conxunto e coordinado para darlle a Vigo o espazo cultural que merece. Espazo pioneiro, como pon no cartel que está detrás miña. Agora o que toca é que os técnicos tanto da Diputación como da Xunta de Galicia, está aquí o secretario xeral de Cultura pola nosa parte, culminen canto antes o plan de usos para poder diseñar o proxecto constructivo que sexa necesario para rematar e adecuar ese plan de uso estas obras e poder licitalo. Para eso contaremos coa participación e coas suxestións, por suposto, de todo o mundo, por suposto, do enorme tecido cultural que hai en Vigo, especialmente para que nos dé as súas ideas, cales son as súas aspiracións, para intentar plasmalas. Aquí o que se trata é de acertar e, sobre todo, de que durante moitísimo tempo, unha vez que estea rematado, este edificio, este complexo que supón, sexa un antes e un despois na vida cultural de Vigo e tamén en gran parte na vida cultural de Galicia. Por lo tanto, o que compre, xa digo, é poñerse a traballar, facelo canto antes, agradecer, como facía o presidente da Diputación e o Consello da Banca, a todos os que coa súa aportación, coa súa determinación foron capaces de traernos hasta aquí e agradecer por anticipado todo o traballo inmenso que queda por facer. Por tanto, hoxe era un día con moito simbolismo, era un día necesario de adquirir a propiedad para poder poñerse a traballar canto antes.